tarde de outono, co tempo parado de calquera modo, despedímonos de todo, de todo. Sos como o murmullo do río, termando da auga dos ollos, pecheo recordos nun remorso doído. De cada quen regresou ao seu lugar, ninguén quixo preguntar calo por nosa saudade, que o vento e as polas subiron pasar. Que sería de nos en todo este longo treito? Que faría se ti jardada dentro do meu peito? Que podería descubrir a miña inconsistencia de mí? Como estás? Senta. Xa sabes que me pon nerviosa non falar estas cousas cómodos. Agora sí. Ben, ti como levas? Pois non moi ben, se che digo a verdad. Bótoche de menos, Cibrán. Pero isto non ten remedio. Estou cansa de que sexas tan esquivo cos nosos compromisos. Xa che dixen que sinto non ter ido ao velatorio. Pero é que era a primeira vez que ia cadrar con toda a túa familia. En esa situación sentíme moi presionado. Xa sabes que era moi importante para min que apareceses ese día. Vos, que vos poño? Un cortado, porfa. Nada, gracias. Moi ben. Te expreso ou que? Teño impresión de que non imos falar moito. Quero falalo. Deixa de estar a defensiva. Cibrán, non quero deixalo, pero tes que cambiar. Non podes excusarte sempre nas túas inseguridades. Non me podo creer que me esté sacando iso sabendo o mal que eu estou pasando. Pero que non é algo normal. Moi pouca xente xove ten un chollo estable a día de hoxe. É que non é para tanto. Pero ti sabes o... Ti sabes o presionado que me sinto, escoitando todo o día pola túa parte, que se teño que encontrar traballo pronto, que se ti non podes estar pagando todo sempre. Bueno, pero iso é algo temporal. O que máis me fode de ti é que levamos saindo xuntos 7 meses e segues en formalizarme cos teus amigos e familia. Xa che dixen que iso non era por ti. Cando estaba con Marta, involucreina moi cedo no meu círculo e saiu moi mal. Eu non son ela. Xa o sei, pero necesito tempo. Vale. Pero por que ti non te queres involucrar no meu? É que nin a un puto velatorio. Só saben que existes. Supoño que teño medo ao rechazo, a non ser suficiente. Es como un porco espiño. Que? Cando queren relacionarse, teñen medo de achegarse o suficiente para pincharse a les mesmos ou os demais. É como unha autoflagelación. Vai a parvada. É unha parvada estar falando mesmo todos os putos días. Deixo che cortadinho por aquí, nene. Que? Non vas dicir nada? Xa non sei o que carallo dicir, Noa.
Pois entón xa non hai nada máis que falar. Eu quería intentar falar as cousas. Pero se só te dedicaches a queixarte de mí. E a excusarte. Vaya merda, no. Acabas de dicir. Xente nova, leña verde... É todo fume, non? Como va iso? Pois podería ir mellor, supoño. Perdoa que me meta, pero... non pude evitar escoitar. Sí. E ti que pensas? Penso que os compromisos son complicados, especialmente se non está un preparado. Eu non me quixen comprometer a nada. Forzáronme. Bueno, meu miño, non podemos ir todos ao mesmo ritmo na vida. Iso non vos fai malos a ningún dos dous. Ás veces... tes que fallarlle a xente para ser feliz. Supoño que non estou preparado para volcarme en alguén. Sí, pode ser. Ou non. Ou simplemente o tempo. Ti que te notas máis estable? Cando estás en parella ou só? Bueno, teño que entrar. Ánimo. Gracias, meu. As persoas máis importantes na túa vida veñen e van. E iso está ben. Que se nos fomos, ya volveremos.